e agora esta historia pois é ben fermosa. É unha historia de solidaridade veciñal cunha veciña sen carné que precisa o coche para ir ao traballo. Ángela, historia ben bonita. Si, compañeiros, hoxe traivos unha historia moi especial porque estou aquí en Valgós, onde este coche que teño aquí ás miñas espaldas ten 3 conductores e ningún deles é a súa propietaria. Como é isto, Carmen? Tes coche pero non tes carné? Claro, non teño carné, porque nunca me gustou o carné nin conducir, claro, me gustou o coche. Entonces, para levarte a traballar, levan os veciños. Levamos veciños, Julia, Carmen e Bernard. E como isto empezou porque antes levaba o teu home. Sí, pero agora, claro, agora levan menos, porque se me ofreceron semeles, non fixo falta pedirlles que me levaran, O sea, que o teu home faleceu e os veciños dixeron, levámoste nós. Sí, sí, que se el vira isto hoy estaría encantado. E a min súrgeme unha dúda. Tedes un calendario? No, non temos calendario, organizámonos moi ben. Cada semana vai un e xa está. Se temos outras obligacións, pois cambiámoslo o día e nada máis. E ten uns horarios moi complicados, Julia? Bueno, no, nosotros organizámonos ben, sabemos cada un a súa hora e temos que estar pendientes da hora porque ela sale, entonces temos que estar moi pendientes. Pero ben, pero vamos, encantados de facelo e non creo que fagamos nada que ela non fixera por nós. Simplemente, pois, facemos isto porque ela necesita, e xa está. Pois que bonito, pero agora vou ser un pouco mala. Dos 3, conduce algún mellor co resto? No, os 3 conducen de maravilla, os 3 de maravilla, a verdad que sí. Aunque eu non son conductora, sei que conducen ben. E Bernard, ti tamén eres daqui da aldea ou eres do Pau do Lado? No, yo soy un poquito especial porque Carmiña es mi consuegra. Ah, e Carmiña é a túa consogra. Entonces, claro, entre os veciños e o consogro levan a traballar. Que eu, claro, teño unha dúda. Aquí na montaña tedes un carácter moi especial, non? Moi especial, sí, sí. Hai poucos pueblos que fagan isto, poucos ou ningún, a verdad. Porque sodes un pobiño moi pequeno, cantas casas hai aquí? Bueno, con xente 3. Con xente 3, pero que boa xente, é. Que me dixeches antes, como ides para ir a traballar? Estamos ben en hora? Carme, é hora, que temos que marchar, fai tarde. Pois eu deixos marchar para traballar e xa vedes que historias máis bonitas temos aquí na montaña, concretamente en Valgós. Ben bonita, 3 veciños que se levan ben nesa aldea, Gloria. Xa non é fácil. Claro, 3 veciños que se levan ben, porque cantos casos temos aquí de aldeas onde andan 5 a matarse. Ariel de arriba, Ariel de baixo. Repártense por quendas a semana, o traballo da mañá de Carmen está a 10 km e da tarde está a 7. E non lles importa, Manel. Isto estáme recordando cando tiña que ir buscar o meu á discoteca. Tamén nos repartíamos os pais. Esta semana lle toca este, esta semana vai outro. Papá, venme buscar, pero si lle toca ao outro. Aí, Elba, que dixeron non estamos facendo por Carmen nada distinto ao que ela fai por nós. Que importante na vida ser boa persoa, porque adoita virche de volta, non? Totalmente, é que se viviramos así moito máis, a vida sería moitísimo mellor. Temos que volver a estes valores e facer cousas pelos demais. Sempre, aquí a intelixencia artificial Aquí non hai robots. Este despertar destas emocións que suscitan estes comportamentos tan humanos, non? E tecer estas redes de solidaridade veciñal, non, Gloria? Efectivamente. Volver á veciñanza, cando os veciños eran esa outra familia que tiñas ao redor, era o teu entorno, o que te axudaba, e o que nun momento dado estaba ali e non preguntaba por qué. O sea, ahora hai que sair correndo porque teño que levar a non sei quen, a non sei que sitio. E vai, e acabouse. E hai que levar os nenos á escola, pois ala, todos a un coche e todos para a escola. Pois é unha maneira. Este momento é moito máis difícil. A mí o que me sorprende é que Carmen non teña carné. Xa, di que sempre lle deu moito medo conducir, o típico que tamén era moi típico antes, conduzo o meu marido, o marido morreu, Carmen non é tan maior. Ainda está tempo, ainda está tempo de sacar.